A denominación de orixe Rías Baixas despediu o seu calendario de festas por todo o alto. Milleiros de persoas pasaron por Salvaterra do Miño e a súa festa do viño do Condado do Tea, unha cita fundamental para o Concello e para a DO. Para nós é importante esta festa porque visítanos moitísimas personas, moitísimas. É importante porque pomos en valor un produto da terra, que o viño, que nos dá riqueza e que nos dá posto de traballo. Iso é importante para nós. La principal misión de una celebración como la de hoy es la de determinar cuáles son los vinos deliciosos del año y también la de festejar las delicias de los vinos de la subzona del condado de la denominación de origen Rías Baixas. Y vinos deliciosos el 2016. El tiempo, la crítica y los consumidores han dado la razón a los miembros del Pleno del Consejo Regulador, que adoptaron el acuerdo de declarar 2016 como cosecha excelente. Un ano máis, o Castelo de Dona Urraca foi o escenario privilexiado da entrega de premios aos viños deliciosos do ano, aqueles que destacaron como os mellores de toda a colleita do 2016. Na categoría de Condados do Tea, Señor da Folla Verde de Marqués de Bizoja, Más que dos de Adegas Laval e Señorío de Rubiós da adega do mesmo nome foron os recoñecidos. Eido da Fonte, Pazo, As Barreiras e Genaros destacaron na categoría dos Albariños Rías Baixas. Na dos tintos houbo un único premiado, Manuel Damaro Sousón, de Señorío de Rubiós. Bueno, exactamente, en la casa siempre, siempre, siempre gusta venir a la fiesta de nuestro condado de Otea, donde nosotros vivimos, nos enamoramos aquí con la viña, entonces es un agradecimiento. Y un premio siempre gusta, un premio te hace, bueno, pues decir que no lo estás haciendo todo mal, que tu esfuerzo, tanto de la bodega como todos sus compañeros integrados en el trabajo, pues que funcione de esta manera, pues es un agradecimiento y es un orgullo sacar un premio. Pues nos vamos contentos para Adega, que ya estamos con la vendimia 2017 y nos da, pues, ganas de elaborar mucho mejor. Tener un premio del condado con un vino del condado, pues hombre, te da una satisfacción muy especial, ¿no? Muy contentos, como siempre. Es una fiesta que cada vez va más. La verdad es que este alcalde se ha empeñado en que esta fiesta vaya para adelante y lo ha conseguido. Y es un poco lo que decía Nava, Salvatierra es un pueblo donde vives el vino. Nada más entrar ya ves que es un pueblo donde vive por y para el vino. O sea que muy contentos. O levar un delicioso en Condado Blanco tamén é moi importante, porque somos unha adega que levamos desde o inicio apostando polos condados blancos e polos tintos. E logo outra da adega ganadora, que é Eido da Fonte, ese viño é elaborado na nosa adega polo enólogo, que é do viticultor, digamos que máis volumen de albariño ten como socio da bodega. Entonces, bueno, afortunadamente o enólogo, os equipos de traballo da adega, pois poden sentir satisfeitos porque son partícipes dun albariño do Condado do Tinto, o sea que realmente sí é verdad que estou feliz, pero, como ben dices, sobre todo polo tinto. Antes da entrega destes galardóns, a confraría deu a benvida aos seus novos membros. Todas elas son persoas que destacan polo seu traballo a prol da promoción dos caldos de Rías Baixas en xeral e da subzona do Condado do Tea en particular. La verdad es que es gente que está muy vinculada al sector. Ya viste que no escogemos específicamente ni enólogos ni bodegueros. Aquí todo el que hable bien de nuestros vinos del Condado de Tea tiene futuro en nuestra cofradía. El vino, al fin y al cabo, es un producto lúdico y cada vez nos produce más satisfacciones. Y además, insisto, yo quiero reivindicar también los vinos tintos gallegos, porque los grandes vinos del mundo tienen esa influencia oceánica y aquí le da de pleno. Por lo tanto, pero una ventaja que quizás no he hablado en el pregón es la personalidad de las uvas tintas. A pesar de las uvas tintas, estamos globalizando el gusto. Me parece muy bien el Cabernet Sauvignon, el Merlot, esa variedad extranjera como el Syrah, pero tenemos que potenciar ese potencial, valga la redundancia, de variedades autóctonas, que son diferentes. No globalicemos el gusto y potenciemos nuestras variedades. Yo siempre digo que el patrimonio vitivinícola gallego y el canario es el más importante del país. Os nosos viños son tan sinceiros que é fácil falar deles, non? Porque están falando do territorio, contan historias do territorio do que están, e iso é unha verdad como un templo, non se pode cambiar, hai que contar o que hai. Aquí temos viños excelentes, pero dos millores do mundo, como din a xente experta de verdad neste asunto, e non lle vamos a quitar razón. Bom, eu até agora valorava muito, pero agora com esta nominação, obviamente que vou valorar muito mais. E sobretudo na defesa daquilo que eu defendo há muito, que é a xuntanza. De Salvaterra com Monção, ou Monção com Salvaterra. A partir de agora há mais responsabilidade. Pelo facto de ser confrade da confraria aqui de Oteia, obviamente que vou continuar lutando para que um dia este rio, que tem ainda algumas barreiras, sobretudo barreiras de Madrid e de Lisboa, sejam cortadas para sermos um território em pleno, onde os munícipes, tanto de Salvaterra como de Monção, vivan ricos e felices. No acto participaron tamén numerosas confrarías gastronómicas chegadas dende diferentes puntos da xeografía española e do estranxeiro. Todas destacaron o sentimento de irmandade que une a estas organizacións, que viaxan acto tras acto para amosarse o seu apoio. Tamén resaltaron o esforzo que supón a organización dunha festa como a dos viños do Condado. Salvatierra, además, como bien decía antes la directora general de Turismo, es un concello que está apostando muchísimo por el vino. No hay más que ver toda la implicación municipal y a nivel de todo el concello atendiendo a la fiesta, a las cofradías, y además la calidad de los vinos de esta zona pues también avalan la calidad de esta fiesta, y para nosotros como Albariño de Cambaos es una satisfacción y un gran honor acompañar a nuestros hermanos de los vinos del condado. Hai que felicitar ao alcalde de Salvaterra do Miño, Arturo Grandal, que está facendo unha gran labor pola agricultura do seu municipio. En sí non vai equivocado, porque se potenciamos máis o campo, menos incendios pode haber e moitos máis puestos de traballo se poden crear. Me encanta vir a esta festa porque é unha das festas máis bonitas de Rías Baixas, como sempre aquí promocionando, como non, os viños Rías Baixas, en este momento concreto do Condado, grandes viños para min tamén, encantado de estar aquí un ano máis. Nesta liña tamén se pronunciaron as autoridades que asistiron ao acto da confraría e á festa. Insistiron na importante promoción que supón esta cita, ademais da relevancia do sector vitivinícola na economía provincial. Sí que é unha oportunidade para seguir fixando a poboación, unha oportunidade de desenvolvemento local e, por suposto, como non podría ser de outra maneira, unha oportunidade de desenvolvemento económico que sigo pois animando a que estas adegas sigan mellorando día a día, que os criterios de calidade, por suposto, os temos que ter moi presentes. Galicia é recoñecida como Galicia Calidade e temos que seguir nesas cotas. Non pasa nada que si dicen que os nosos viños son máis caros, si son máis caros é porque temos unha mellor calidade. Se ha incrementado el 12% las exportaciones. Exportamos a los más importantes países del mundo, Estados Unidos, Alemania, Gran Bretaña, y eso no es fruto de la casualidad, eso es fruto del trabajo y esfuerzo de bodegueros, de cosecheros, de todo el sector de vino. Durante muchos años han sabido mantener un producto de calidad, han sabido comercializar ese producto, han sabido promocionar ese producto. Y esta fiesta es una muestra de esa exaltación del vino que tanto importancia tiene aquí en las tierras del condado, pero tiene también en Galicia. Para nós é un dos eixos máis importantes na promoción turística e é tamén unha seña de identidade da nosa provincia. E polo tanto, nós vemos como a nosa provincia non se pode entender sin a pedra e auga, pero tampouco sin as vides e os seus caldos. A nivel general, hai que apostar máis no mundo do viño. O mundo do viño que é da nosa terra. Os chinos non van a chegar aquí. Pois a maioría que se consume, sobre todo fabricado fora. Pero isto fabricámoslo nós. É un traballo dun ano. O viño é traballo de 12 meses, de 365 días, e as administracións teñen que mollarse máis. Porque todos dicimos palabras bonitas, eu tamén, pero hai que mollarse máis, porque é moita riqueza, moitos puestos de traballo, e po mundo do viño, iso é moi importante. E para nós, nesta comarca, e por San Lés, e por Rosal, pois tamén, e noutras en Galicia tamén, non? A recentemente iniciada vendima tamén estivo presente na festa. Moitas adegas da subzona xa se afanan en recoller os acios que darán forma aos caldos do vindeiro ano. Unha colleita que aseguran ven marcada pola cantidade e a calidade. Sorprendentemente, estamos vendimiando en agosto cuando prácticamente nunca había ocurrido. Yo recuerdo un año donde algunas bodegas empezaron en agosto, pero esto se ha precipitado de una manera que bueno, pues nos ha sorprendido. Tenemos que hacer una vendimia que haga vinos por lo menos tan buenos como los del 2016. Creo que tenemos condiciones, tenemos una buena cosecha, tenemos una cosecha de mucha calidad, vamos a hacer la vendimia bien, despacio, sin ponernos nerviosos, y seguramente tendremos entonces el premio a una Un trabajo de nuevo bien realizado. Yo ya llevo la mitad de la vendimia, nosotros empezamos el miércoles la vendimia, ya metimos alrededor de 300.000 kilos, está la uva muy sana, muy dulce, tiene mucho zumo y luego la acidez está muy bien regulada. Entonces, para mí que este año va a ser, si el año pasado fue excelente, este año creo que va a ser mucho mejor porque la calidad de la uva es mucho mejor que la del año pasado. Nos arrancaremos con Mencía e Albariño o 30 para ir collendo con calma, pero eu creo que aquí no Condado a semana forte de verdad vai a ser entre o 4 de aí en diante. Nos empezamos polo Albariño Mencía, que está moi avanzado. O terminar o Albariño faremos o Condado Branco durante 3 ou 4 días e ao mellor igual hai que parar unha semana ou 2 semanas para logo vendimiar todas as variedades tinto, que este ano temos nove variedades tintas e incluso fora de DO vamos a elaborar un rosado co menos capa posible. Na edición número 58 desta festa participaron 26 adegas.